Como vos apetece. Podemos ser bilingües con total tranquilidade, non? Bilingües, non trilingües. No, no meu caso máis difícil. Esta. Ya nos aplauden e aún no hemos empezado a hablar. Dani está enorme, ¿verdad? Si se pone a tu lado, ven Dani, ven. ¿Lo recordáis cómo era cuando se... Era pequeñajo. Hola. Antes conocida. Bueno, normal. Sí, era así. Era así. ¿Qué es un día de cine? ¿Qué creéis que es un día? Solemos decir, uff, fue un día de cine. Tener un buen día. Un buen día. Esta mañana en la reunión hablábamos de esto, de la masterclass. Esta mañana tuvimos una reunión de etapas, los profes de primaria, y teníamos que valorar las actividades que hemos hecho a lo largo del curso. Y el tutor de sexto hablaba de la masterclass, ¿no? Que en principio era una masterclass de cine, pero que lo que realmente enganchó a los chavales fue el contacto con gente, pues con una realidad muy diferente y con la que habitualmente no tratan. Y bueno, al verlos ahí, la verdad que me recordó bastante. Sí, percibiu iso, profesor, que se engancharon coa xente máis que coa idea. Sí, a pesar de que se lo vendimos como un proyecto de cine, de hacer un corto y todo esto, fue el trato con los chicos de Aspronaga lo que yo creo que los enganchó, sí. Nos hemos metido en un lío precioso. Sí, y con mucha dedicación de horas, con desde mucha luego. Dedicación, sí. Sí. No, que eu iba a dicir que cando nos propuxeron isto, que viñera nai de Dani, non? Sí, Uxía. Uxía con Isabel. Pois a verdade é que eu estaba un pouco perdida e entonces como pois estaba falando de inclusión, dixen, pois sí, directamente sí, porque máis que nada polos propios chavales de aquí, non? Para que saiban un pouco que máis alá das normalidades nas que viven eles todos os días, pois hai outras realidades que convén coñecer e se se poden coñecer máis a fondo, moito mellor. Eso sí, a responsabilidade enseguida derivei en Vero, porque digo, bueno, a experta un pouco en todo este campo, realmente ela, e tamén pensando pois, que lle viría moi ben tamén para precisamente a súa especialidade. E para aprender. E bueno, pois sí que me alegro e que esperemos que ver tamén este resultado en algún momento, non? Gustaríame tamén, porque por falta de tempo, como antes tamén se comentaba por aquí, pois con todo o que temos un colexio de loucura, non? Ter ese tempo de serenidade para falar cos chavales e escoitalos a eles a súa propia experiencia. Pero bueno, como en setembro van a estar aquí todos, pois non hai maior problema. E me imagino que en setembro aínda estaremos algo con esto, non? Aí estaremos, sí. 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 Lo del tener un, digamos que un objetivo no, pero bueno, algo que hemos elaborado final, como, bueno, el corto en este caso, creo que no es lo único que hemos sacado de aquí. Yo creo que hay muchos niños que han descubierto cosas en las que son buenos, cosas que les gustan y que nunca habrían probado si no fuera por el proyecto. Y bueno, yo creo que eso ya es un resultado muy bueno, ¿no? No sé, Hombre. Tú, desde los tuyos, ¿qué ves? Claro, eu o que apreciei polos vídeos que nos iban chegando e o día que estiven aquí nas grabacións e sobre todo cando fomos ao plató, a min o que máis me gustou e me emocionou foi un novo rol que eles tiveron que asumir, e é o de adultos, sí. Porque aquí xa había nenos. Entonces eles non podían ser os nenos, non? Habitualmente, a pesar da súa edade, fan a función de nenos. Eles, o seu rol, habitualmente, no seu entorno familiar, sobre todo, é de nenos. Entón, suelen ter un comportamento, pois certamente infantil, pero é algo que é condicionado, non é propia discapacidade. E aquí viuse iso moi ben, non? Ver como eles, de repente, se ve que había un momento de confusión, de decir, cal é o noso rol aquí, pero enseguida se deron conta de que, claro, que nenos non podían ser, que eso sabía de verdade. Y de hecho se quejaban del comportamiento de los nuestros. Era en plan, es que no paran, es que no se centran, es que no hacen caso, es que hacen mucho ruido. Entonces yo creo que eso también lo habíamos percibido. En el momento de la grabación, sí. Ese é un tema que a mí me resultaba moi interesante. E pois algo que eu sempre tiven desde o principio, que falaba un pouco dos orixes desta nova etapa. Eu sempre tiven a dúbida: uf, isto nun colexio? Porque, bueno, coñezo como son as rutinas e as dinámicas dos coles, que suelen ser bastante rígidas, non? A administración marca unhas directrices, está todo moi burocratizado, os tempos moi marcados, e eu sei que este tipo de proxectos requiren tempos extras, non? Sí. E entonces sempre tiven esa dúbida ao principio, pero bueno, apareceu Vero. Pero que eso es muy importante, porque lo mismo que les pasa a los chicos de Aspronaga, que se ven en una posición distinta y tienen que aprender a hacer algo nuevo, nos pasa a todos. Pasa al colegio o a la Fundación Emalsa, que de repente nos encontramos haciendo algo nuevo, porque sabemos hacer lo que sabíamos, lo que hacemos lo sabemos hacer, y de repente te metes en un lío que es algo distinto, es algo que tienes que aprender y que te estimula, y que además ves que tiene unos aspectos muy gratos y otros muy complejos. O sea, hay que hacer las cosas bien. Y esto yo lo he visto en otras entidades culturales y deportivas que participan de un proyectos que juntan lo que saben hacer, que es la cultura o el deporte, con aspectos sociales de integración, de normalización, de integrar la diversidad. Por ejemplo, me decían esta mañana de una asociación como la vuestra, me decían: fíjate que los clubes deportivos que venían no encontraban la forma de integrar a los chicos que son distintos, porque son muy competitivos. Los clubes deportivos están orientados a ganar, a ganar. Y de repente tienen que trabajar con gente que ganan de otra manera. Y esta mezcla es fantástica. Eso estamos vendo tamén na escola, porque agora, pois, está habendo un cambio metodolóxico e entón moitas veces hai familias que, cando aplicas a aprendizaxe cooperativa, estos traballos en equipo, que é máis para axudarse uns a outros, buscar sempre o beneficio do máis débil incluso, hai familias que incluso, eu tiven algunha alumna que se queixaba de estar no equipo onde había unha persoa que non facía nada e entón, claro, iba a redundar na nota. Entón esa competitividade frente a esa solidariedade, esa cooperatividade, pois é un cambio de mentalidade que temos que dar moi grande. E despois tamén hai outra temática, que é aprendizaxe servicio. Eu creo que estes nenos precisamente entraron en eso que se está poñendo tamén de moda e que se está buscando, que realmente o que os nenos aprenden teñan unha finalidade práctica. Entón, eu creo que este proxecto vai un pouco encamiñado nesa liña. Sí, pero bidireccional. Porque los chicos de As dos, Aspronaga les enseñaron a los de Calasancias pues los entresijos, digamos, del mundo hollywoodiense, y los nuestros a lo mejor les ayudaron a ellos a aprenderse los textos, bueno, a otras cosas. Entonces ahí fue un poco, esa fue bidireccional, que es lo. Sí, é unha das expectativas que tiña e que quería e espero que ao final, no resultado final, se quede plasmado, no? É outro dos mitos que hai, que as persoas con discapacidade intelectual non poden aprender, non teñen capacidade de aprender. Entonces eu quería que aquí non só se vise que teñen capacidade de aprender, porque a partir dunha experiencia previa que xa fai 5 anos, pois ainda manteñen viva, ainda son capaces de recordar esas cousas e ademais son capaces de ensinar. Entonces, eu teño unha expectativa, teño que ver o resultado final, porque era unha das miñas maiores expectativas. Xa vin polo que ti contas agora e que te vin xa en máis ocasións e polo que Iago e Isabel contaban, que este proceso se deu. Eu teño moita ilusión por ver iso, porque creo que pode ser un documento moi interesante para ver isto: mira, persoas que se supón que non teñen capacidade de aprender, non só aprenden, sino que reteñen e 5 anos despois poden ensinalo, non? Y contar su experiencia, además con una huella emocional muy, muy importante. E ademais é un grupo complicado, un grupo de nenos de 12 anos que precisamente a paciencia non é a súa característica máis destacada, non? E o grupo de nenos, que era un grupo moi diverso tamén, moi diverso. Que eu tamén me alegro da presencia aí de algúns nenos que pouca xente daría algo por eles, non? Porque hai nenos aí que, bueno, pois polo entorno familiar, pois ao mellor están aí un pouco máis apartados, vas tirando deles, pero como que non se lles ven esos valores, é o que dicía antes Vero acerca de que tamén se descubre que teñen unhas capacidades e ao mellor unhas cualidades e aptitudes para algo que despois no futuro. Van a recordar isto e dirán: "Pois se agora son isto é porque houve un momento da miña vida en que tiven esta oportunidade". Ellos mismos y yo creo que nosotros. Yo esto ya lo he contado en varios ámbitos, pero bueno, es uno de mis grandes aprendizajes. Cuando estábamos organizando todo este tema, hablábamos de voluntarios por parte de Calasancias, 5, 6, a ver si tenemos suerte y hay alguno. Claro, y de repente nos vinieron, no, no recuerdo ahora mismo si eran 14 o 17, pero bueno, un número muy, muy alto. Y mi primera reacción, porque soy un poco controladora, fue decir: "No, este no, esta tampoco y este tampoco, porque no se van a implicar, porque van a tener una mala actitud, porque me van a dar más trabajo que buenos momentos". Y por suerte, Yago e Isabel dijeron que no, no teníamos manera de cribar y de decir tú sí y tú no. Y muchos de ellos han sido una gran revelación, la verdad es que sí. Porque, claro, mi conocimiento de ellos está en el mundo académico, está en las clases, en siéntate, cállate, estudia, haz el ejercicio, ponte en la fila, y de repente es un mundo diferente en el que funcionan, y funcionan mucho mejor que a lo mejor que en una clase. Funcionamentos diferentes, diversidade funcional. Entonces, ao final é algo que ademais está falando agora da diversidade funcional, está moi de moda, e eu fago sempre o mesmo apuntamento, que a diversidade funcional ao final abarca tanto que non abarca nada, porque todos Todos somos todos diversos en temos ese sentido. diversidade funcional, no? Funcionamos, unha propia persoa en diferentes contextos funciona diferente, no? Un grupo de persoas funciona diferente tamén, dependendo con quen se relacionan. Entón, ao final estamos todos nesa diversidade funcional. Entón, é moi interesante que o destaques aquí, no? De un grupo que supón que eran de alumnos sin discapacidade, que acollen a un grupo de alumnos con discapacidade, con diversidade funcional, e ao final vemos que todos temos esa diversidade funcional. Sí, pero lo destacas y hay que redestacarlo, porque lo que has dicho tiene una importancia definitiva. O sea, podría parecer que unos ayudan a otros y de ninguna manera, todos ayudan entre sí. Y yo creo que los que sois profesionales de la enseñanza, este proyecto yo lo veo, simplemente lo intuyo hablando con vosotras, lo valoráis porque os permite descubrir cosas que no están en los currículum, que no están en el día a día y que además os gustan. Y a los niños sentirse válidos en algo que a lo los mejor tenéis ahí y muchas veces esos chicos o chicas no sacamos partido y de pronto aquí sí. Para esto valen, para esto son buenos, esto les motiva y cuando les motiva son capaces de, por eso es muy importante destacarlo. Y aún ¿no? tienen que verse como actores, Ya que es lo que les falta. Esto está moi relacionado, pues, ca educación, por donde vai a educación e as inteligencias múltiples e todo isto, porque, claro, vimos dun sistema donde todo ten que ser moi encorsetado, moi encasillado, e, sin embargo, o que che está dicindo agora é que o alumno necesita expresarse de outra maneira. Aprender sí, pero facelo de outra maneira. Eu creo que isto tamén axuda a ver como é posible aos que non estivemos tanto neste proxecto, pero sí que estamos aí nas clases e, bueno, seguimos unha rutina, pois como é posible chegar aos obxectivos que nos marcamos, pero de outra maneira. Entonces eu creo que hai que explotar máis tamén, pois, esa creatividade, ese deixar ao rapaz que se exprese a súa maneira, sin marcarlle tanto todo. Esta nova corrente, no, que parece que está empezando a surgir, que como a escola sin aulas, no? Eu creo que nese sentido, o sea, tivestedes esta gran sorte de ter esta experiencia real, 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 e ver a potencialidade que ten esa escola sin aulas, no? De coller un proxecto e desde os diferentes prismas que podemos relacionar con asignaturas, materias, departamentos, empezar a traballar contidos, a traballar historias, pero non sentados nun aula, porque, bueno, aí esta experiencia demostra que hai moitos nenos que nese contexto non rinden. E cando saes, te implicas, tes un rol, porque ao final todos nos necesitamos sentirnos útiles, non? Eu, iso é algo que tiña moi claro, pero coa discapacidade, se ve unha persoa que no seu día a día ten unha rutina, pero na que simplemente é receptora, ves que é unha persoa que ao final é gris, que se deixa levar, é moi manipulable. No momento que esa mesma persoa o sacas dese entorno, asume un rol, ten unha importancia, e os demais dependen dela en certo modo para que o proxecto común teña éxito, que tal, ves con esa persoa medra. pero dunha forma alucinante, ¿no? Entonces, e ver esa persoa como cambia un día para outro é algo que a mí me sorprende moito. Entonces, me encanta oíros dicir isto porque, jo, creo que sodes afortunadas e que os presedes, que dicir que realmente integrastedes. Ahora que eu creo niso. E hai que sacar, Entonces, hai que tiralo para adiante. Sí, eu creo sinceramente que o alumno ten que ser o protagonista da súa aprendizaxe. Entón, a nos toca non ser o profesor, o que nos toca cambiar totalmente. De feito hai, bueno, pois, sobre iso moito escrito e moitas experiencias que se están dando e que se levan dando xa desde inicios do 2000, que non é agora. Entón, que pasa? Que nos temos que fiarnos un pouquiño máis de que sí, de que ao final van a ser capaces de superar esos límites que lle está poñendo o sistema. Cando falas de fiarse, dis confiar na persoa, non? Te refires confiar no alumno? Fiarnos non tanto do alumno, senón de que o cambio si vai permitir que o alumno se desenvolva, creza, pois igual que crecimos nós noutro momento con outras ferramentas, con outro sistema, con outra metodoloxía, ahora este alumno necesita outras cousas. Nos antes, vamos, a nivel familiar, por exemplo, expresarse emocionalmente non estaba recibindo bicos cada dous por tres, non os estaba buscando, non, era máis unha educación máis ríxida. Estos chavales agora eso é impensable. Non nos estábamos besando, dando besitos con 12, 13 anos ou abrazando como se están abrazando eles os adolescentes, por exemplo, non? Eu fago esa comparación, entonces, si eles están buscando eso, nos temos que dar tamén todo aquilo que responda ao que están buscando. E seguramente que se lle damos como necesitan, van a responder moito mellor. Claro. Pues esta misma experiencia que estáis contando del colegio, yo la estoy viendo en gente que está trabajando en asociaciones culturales o en asociaciones deportivas y que nunca se habían planteado que en su trabajo podían abrir un horizonte nuevo simplemente con algo tan sencillo aparentemente como invitar a participar o comprometerse a participar con gente que viene de situaciones distintas, porque tienen una discapacidad o porque tienen una situación de exclusión, que ese es otro mundo en el complicado, que también necesitan un entorno normalizado. Y la gente siempre dice, está diciendo lo mismo. Esto nos ha abierto a nosotros como organización, como nuestra identidad corporativa, y a las personas que trabajan en la organización nos está abriendo posibilidades con las que nunca habíamos pensado y con las que no habíamos contado. Y las anécdotas personales, que es lo importante porque esto es muy conceptual, son impresionantes. Y aquí vengo yo con el negativismo que a veces me define. Es cierto que aunque ideológicamente o incluso emocionalmente compartamos esto, es cierto que el día a día y la practicidad nos lo pone muy complicado, porque por mucho que a mí me encantaría personalmente, y me imagino que un montón de profesores y a dirección, llevar a cabo muchos más proyectos de este tipo, como mucho más abiertos y mucho menos rígidos, es cierto que la administración no siempre nos lo permite, porque estamos sujetos a unos objetivos muy concretos y muy claros. Pero eu polo que vexo aí por outras que se moven por todo o ámbito español, é cuestión de que teño que chegar aquí, vale, pero non ten por que ser tal e como marca o sistema, sino que podo desviarme, podo facer outras cousas. Ya, pero tú estás hablando de un cambio muy grande. Eso que requiere mucho tiempo. Implica, claro. Implica claro. cambiar a mirada. Pero é que se non empezas nunca vas a chegar. No, está claro. Pero eu si sei de centros que realmente deron ese cambio, xa non vou a expresalo a nivel físico que romperon aulas, que tamén romperon aulas, non? Pero que ao mellor non hai que romper unha parede, sino hai que romper outros esquemas, hai que romper outros esquemas e pódese chegar. Eso es lo más difícil, y, claro, sin duda. Que si fuera fácil lo haríamos todos normalmente. Claro. Primeiro hai que romper o medo a que a administración me dice isto que ten que ser así. Vale. Pero bueno, que teño que chegar aí, sí. Ahora, déixame marcar eu o camiño. Dentro dunhos límites. No, pero a realidade, lóxicamente, hai que cambiarla porque hai que mellorar sempre. Entonces, estamos vendo, ¿no?, que digamos que o continente non se adapta ao contido que debemos traballar. Entonces, ese continente hai que variar e hai que variarlo desde dentro. E co traballo do día a día. Eu recordo na primeira reunión que ti dicías: "A ver, pero explícamelo moi bien, non lo acabo de entender, que yo soy moi Seguro cuadriculada". que quería ter claro xa desde o primeiro Claro, e momento. nos dicíamos: "É que non te podemos concretar nada diso porque non sabemos que vai a pasar". Sí, pero está. "Pero como vai a ser?" "Que non o sabemos". Insistías, insistías, Yo insistías. Non o Pero mira, sabemos. Insistente. tú tienes un problema y que es el currículum, que es la organización, que es la burocracia. No fondo non o ten tanto. No, no lo tiene, pero digo, como centro docente, Como centro, sí. sometidos a unos requisitos de estandarización y de horarios y tal, luego con la complejidad de la gestión de las personas y todo eso. Pero los clubes deportivos, que llegan a miles de chavales en la ciudad, les pasa, no, no tienen un problema burocrático, pero todas las organizaciones están orientadas al cumplimiento de ese fin y sus parámetros son los que les sirven para llegar ahí. Y, o sea, todas las organizaciones tienen un problema que será mayor o De menor dependencia. para conseguir cambiar el chip. Y ese problema es real y existe. Por eso, desde la Fundación pusimos en marcha, bueno, una especie de, bueno, de incentivo, una convocatoria de ayudas. Y la gente de Máscaras cogió la idea, cogió la ayuda, que para eso estaba, y lo montó, porque también a veces para montar las cosas hace falta. Y lo mismo en deporte. Y Moito ahora hay, traballo. Sí, pero mucho trabajo y sobre todo mucha voluntad de hacer las cosas. Si el incentivo es lo de menos, es poner en marcha la maquinaria y coger la inercia que luego haga muy difícil pararla. Seguramente si os lo ponen fácil no querréis parar el año que viene. A mí, como relativizar el tema de la administración y poner todo el énfasis en el profesorado, me parece un poco peligroso, porque al final la exigencia siempre está en nosotros. Y el reto siempre está en que nosotros tenemos que cambiar, nosotros tenemos que formarnos, nosotros tenemos que dedicar tiempo, nosotros tenemos que. Digo yo que los que están por encima de mí tendrán que hacer más que yo, que para eso son más importantes que yo. Pero No, sé, es que Pero como non, que darle non podemos, importancia non a podemos nuestras mover barreras. eses fíos. No, pero No, digo que las barreras existen en tampoco todas puedo hacerlo partes. todo. Pero no, Verónica, en realidad cámbiase desde o día a día, non se cambia desde as oficinas. Se cambia Pero desde o entonces día a todo día, es desde a acción responsabilidad diaria. nuestra. Sí. Non sei hasta que punto a que te refires exactamente con responsabilidade, pero sí, o sea, quen tece a realidade é o día a día e despois hai unhas estructuras que supón que son para soportar esa realidade, para darlle forma a esa realidade e darlle viabilidade, que moitas veces, pois, se volven moi rígidas, moi burocráticas e que dificultan, pero desde esa realidade hai que reivindicar. Nos estamos nun proceso, creo, incluso máis complicado que o voso, non? Nos agora o que temos que facer dende o momento asociativo é buscar a plena inclusión. Que significa a plena inclusión? A plena inclusión significa unha desinstitucionalización total. Porque senón non podemos falar de plena inclusión. Entonces, nos temos que traballar para desaparecer. Lo entiendo, sí. Imagínate, eh? Imagínate. Entonces tenemos que, desde a institución, traballar a desinstitucionalización. O sea, é bueno, un cacao temos e despois, lóxicamente, a estrutura se resiste. A estrutura se resiste, non quere cambio, xa empezando polos profesionais, polas familias e polas propias persoas con discapacidade que se asoman un pouco fora da zona de confort e din: "Que vértixe que me dá isto". Sí. Pero eu creo que é algo que non podemos xa aplazar máis. Pero tampouco podéis hacer solos. Nós os non o podemos facer. A eso me refiero, simplemente. Pero a miña experiencia é que dende o día a día, facendo as cousas o día a día, buscando esas vías alternativas para ao final conseguir ese obxectivo, e moitas veces estas vías alternativas te obligan a traballar a creatividade, te obligan a cambiar a mirada, te obligan a cambiar de paradigma e te enriqueces moito polo camiño e ao final o obxectivo é sempre máis rico. E na experiencia que nos temos o vemos así, no? Fai pouco, por exemplo, tiven unha charla con unha compañeira que leva moitos anos levando grupos de autoxestores. Os grupos de autoxestores son persoas con discapacidade que traballan para, bueno, pois, entre eles ser máis autónomos no día a día para a súa propia vida e despois nos centros son un pouco os que sirven de enlace entre os seus compañeiros con discapacidade e a estructura institucional para aumentar a participación e facer así cambios. E entón foron a expoñer vivencias relacionadas co tempo libre e no ocio nun congreso que tiveron. Entón foi unha entidade e dixo: "Ah, nos participamos nun proxecto, bla, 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 que tal e cual", e fomos ali. E chegaron os de Aspronaga e dixemos: "Nos participamos como voluntarios". Claro, se quedaron todos dicindo: "¿Cómo?". Sí, como voluntarios. Claro, nos, os que queríamos, podemos participar como participastedes vos, pero nós, este grupo de autoxestores, decidiu participar como voluntarios, como un cidadán que vai a colaborar e tal. Fíxate, todos buscamos o mismo, que é a presencia social valiosa das persoas con discapacidade de forma que aporten valor ao seu entorno. Pero nós, como sempre estamos reptando, dando voltas por todos lados para ver por onde podemos chegar, ao final vamos collendo cosas polo camiño. Hai outras entidades que van línea recta, ¿no? Entonces, só chegan a iso, a estamos aí. Pero cando vas picoteando de todos lados e probando e a ver si non cruzo demasiado a línea e me deixan por aquí, e sempre te traes algo que ao final aporta. E ves que a xente dalle moito valor, inda que as estructuras se resíntense e intentan frealo. Claro, Estamos de acuerdo, sí. Lo decimos diferente, pero estamos aquí de o acuerdo. Principal problema para min é depender de, porque se non houvese esa dependencia de, evidentemente as cousas serían de outra maneira. Eu eso teño moi claro. Pero a que te refires con depender da Claro, da porque neste estructura? momento, sí, depende dunha estructura que é a Consellería de Educación, centrando no ámbito de Galicia, depender dun concerto educativo, que, claro, entonces, si queren manterse os clubes deportivos, pois tamén terán que moitas cousas, si queren ter as axudas, si queren ter as subvencións, pois tendrán que tamén arar por determinado camiño. Intentarán escapar por onde poden, pero hai determinadas cousas ás que non podes escapar, que é o que nos pasa a nós. Que si tuveramos esa plena liberdade, vamos, as cousas serían de outra maneira. Bueno, as cousas sí. permitiríannos, a min concretamente, pois como xestora neste momento, me permitirían facer as cousas de outra maneira, contar coas persoas que realmente están convencidas de que o alumno teñolle que dar a outro tipo de forma de aprender. Sí, pero bueno, a estructura, que non son Pero un a defensor estructura está aí. de estructuras, eu creo que é necesaria unha estructura que dé coherencia. Vale, que dé Sí, coherencia, pero que dé unha tería que ser visión, menos ríxida. Tería que deixarte Sí, eso sí. que en teoría che deixa, en teoría, pero despois na práctica tú ves que dicen necesito un informe de tal cousa con esto, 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 e dices: "Pero a onde vamos?". A ver. Pero ti podes darlle iso. Sí, podo darlle E iso, máis. podo darlle mil voltas e Claro, pero quero decir me pides que isto, toma, pero eu ademais te regalo isto. Pero ahí está que sí. Ya llego con la lengua Te lo pongo en afuera. casa. No, es el canto a la fuerza de la libertad, sí señor. Sí. Es verdad que la libertad tiene una fuerza brutal. Si no se encorseta demasiado. Sí, es Lo que está claro es la que tensión habitual. dificultades y Ya se peros puede. Los encontramos siempre. Pero bueno, desde los compañeros, desde nosotros mismos, desde todas partes, pero No, e está claro que moitos damos destes pasitos. Proxectos ti o viviche, eu levo vivindo moitos anos e desde que teño fillos intento que me afecte menos, pero se te involucras nestes proxectos te afecta a túa vida. Te afecta a túa vida, te ocupa tempos que son normalmente para a familia, para a parella, para os amigos, e hai moitos tempos que tes que Yago, pero no solo los sacrificar. Proyectos, el trabajo en general. Sí, pero con estes proxectos ao final non tes unha Non acaban. estructura, Non é que non acaben nunca. Non tes unha certidume horaria. É dicir, eu sei que na semana que ven tens isto, non. E iso realmente na vida persoal afecta moito. Eu sei, non, porque isto de esta semana teño este horario, outro, pero sempre tes horarios diferentes. Pois sí, sempre tes horarios diferentes. Porque o meu traballo é un traballo moi diverso, un traballo como tú que exixe tal. E ese tamén é un gran problema que teñen estes, eu supoño que ti este ano Sí, bueno. sufrirías iso. Sí, bueno, yo tenía un horario bastante claro, que eran los martes, los momentos de grabación se extendieron bastante. Sí, Fin de semana aquí. Pero bueno, es algo bastante intrínseco en general del trabajo de profe. Tú sabes cuándo empiezas a corregir, no en mi caso, que no tengo que corregir controles ni exámenes, pero mis compañeros sí. Tú sabes cuándo empiezas, pero no cuándo vas a acabar. Preparar clases, bueno, es un poco algo inherente a nuestra labor. A En un pesar de colegio eso, ordinario, al menos. lo habéis hecho muy bien. ¿Estáis encantadas de haberlo hecho? Yo estoy encantada de Eu haberlo estou hecho, desde encantada luego. De haber dicho Tenéis que sí, haberlo para hecho, adiante. ¿Eh? Y si pudierais, si hubiera se las condiciones, visto que esto es bueno para todos, seguramente seguiríais. Sin duda. Claro, pues- Aunque proteste, yo seguiría. Claro. No, y seguirías protestando y tus protestas servirían para mejorar. Claro. Porque si no protestaras es que no te lo creías. Puede ser. Claro, pues, si no lo harías directamente. Entonces, esto es lo bueno de esto, se abre un camino. ¿Hasta dónde llegaremos? Pues no lo sé, pero el año que viene nos plantearemos: seguimos con esto, introducimos alguna novedad, intentamos llegar a más gente, tiene ventaja seguir con los mismos o metemos a otros. Pois ao mellor implicar tamén un pouco as familias. Le daríamos una vuelta y haríamos una segunda fase de esto, a ver qué tal va, y luego intentaremos contarlo y que la gente lo vea y que lo vea con envidia, porque la envidia es un buen para el efecto emulación, y decía: "Pues yo también, a ver aquí". Y bueno, Eu que si me pregunto é, porque a hora de si isto tivese unha continuación ou se plantexase algo similar, si hai posibilidades de mezclar idades, porque a pregunta é por que se pensou en chavales de 12 anos, 11, 12 anos, e non, pois, abrir un pouco máis ese abanico. El que puede contestar está detrás de la cámara, o la que puede Non sei contestar. si alguén nos pode Creo que contestar. podo facer de portavoz neste caso. No, basicamente foi por Dani. Por Dani. Porque Dani le rememoraba toda esa experiencia como algo positivo e parece ser que tivo aí unha época de un recordo máis intenso do que viña sendo habitual. E entonces, bueno, pois Uxía o transmitiu e foi cando dixen: "E por que non tal?" Apareceu a convocatoria da Fundación Emalcsa e dixen: "Pois por aquí o encamiñamos". Entonces, a idea era, bueno, pois volver a unir aos protagonistas outra vez e en vez desta vez que todo se dese nun entorno máis dentro da discapacidade, que se dese nun entorno fora, porque a inclusión ao final non nace dende a exclusión, a inclusión nace desde a sociedade que vai incluindo aos diferentes grupos. E entonces dixeron: "Bueno, pois esta vez vai a ser de fora adentro". E entonces, bueno, se dixeron, pois se está Dani, pois se pensou nos seus compañeros, compañeros, de clase. Sí. Foi Que es una edad muy buena para sembrar también, ¿verdad? Esa edad es una edad muy buena para incorporar con naturalidad cosas nuevas. Yo sí, si tuviera que decir que eché algo de menos, fue que más tiempos entre ellos. Como siempre, nuestro gran enemigo es el tiempo. Y si hubiéramos tenido más tiempo para que convivieran, para que se relacionaran, hubiera sido mucho más bonito. Que ya lo fue, ya la verdad que la relación fue muy buena, pero me hubiera gustado que tuvieran más tiempo entre ellos. Pois hai que facer un campamento de máscaras. Un campamento Pois máscaras. mira. E aí temos noite e día. Pero campamento en momento escolar. Porque siempre tengo que ir de campamento. También en agosto, no sé si lo veo. Verónica non sei se de campamentos. Pero luego Sí, yo soy de campamento. Luego te dejan Fui septiembre monitora de libre. campamento, pero necesito descansar. No, había de los seis proyectos que se están desarrollando ahora hasta el 30 de agosto, tres eran de entidades culturales que ya tenían esta inquietud, venían trabajando. Y los otros tres eran de entidades culturales que han empezado a trabajar en esto a raíz de la convocatoria. O sea, se ha sumado gente nueva y a los que ya estaban les ha permitido llegar un poquito más lejos de lo que pensaban. Pero a mí me ilusionan las dos cosas: la gente que ya estaba trabajando, que tenía alguna experiencia y que esto es para ellos un reconocimiento, y los que en la vida se habían planteado que a través de su actividad cultural podían tener también una faceta distinta, cultural y además social. Y las dos experiencias son, pero fantásticas. Claro que a convocatoria, con todos os detalles e erros que poida ter, a mí me parece que ten unha idea moi, moi interesante, ¿no? Porque normalmente cando se fala de inclusión é: vamos darlle unha axuda ás entidades sociais para que se busquen camiño. E darlle esta volta a mí me pareceu super interesante, o sea, cando a vin, dixen: "Wow, que ben". E xa coñecía de deporte, porque se nos xa levamos tempo traballando co CRAT de rugby, algo co Básquet Coruña, coa Escola de Tenis Marineda, pois xa Estáis en coñecemos. todo, Aspronaga está en todo. Nos gusta, es una nos gusta, maravilla. Nos gusta estar en todos os menús. E cando saiu esta dixe: "Oh, que ben, por fin", porque realmente iso, o sea, parece que sempre estamos desde as entidades sociais como mendigando: "Deixa, ábreme a porta, déixame entrar". E esta vez era ao revés, decir: "Venid, venid, por favor", e bueno, pues ahora vamos, e claro, nos, coa experiencia que temos, non te sei dicir exactamente en cantos proxectos estamos, pero creo que entre as dúas convocatorias creo que estamos en seis ou sete. Oh, madre mía. Carai. Pero ¿cuántos chicos tenéis en Aspronaga? Bueno, máis de 300. Claro, es que sois una entidad fantástica, Muy ¿no? Llega, puf, llega, además con una tipología de todo, de todo. Sí. Desde la residencia gravemente afectados hasta gente límite. Sí, no, e temos xente, ahora estamos moi orgullosos, para nós o noso proxecto estrella hoxe en día é o do voluntariado, e hai persoas facendo voluntariado sin ningún tipo de apoio de Aspronaga. Con el CRAT, ¿no? Estáis con el CRAT haciendo algo de Co CRAT de rugby, estamos co Concello, non hai un só gran evento internacional destes que non haya voluntarios de Aspronaga sin apoio de profesionais de Aspronaga. E eles van e saben que teñen que aportar valor e tal. Outro día, no Día do Deporte na Rúa, levamos varios anos traballando para que eles vayan asumindo poder e este ano decidimos que era cousa deles. Eu fun para facer acto de presencia e aburríme un montón, pero non tiña nada que facer. Pero o disfrutei moitísimo ao mesmo tempo e me emocionei moito vendo que eu non facía falta ali. Que era un representante institucional e punto. Que todo o grupo pois levou isto, non? Entonces, ver que estas persoas xa non só están facendo cousas por aí, sino que agora se estamos recollendo para, oye, que hai unha viaxe agora, queres ir de voluntario na viaxe? Pois van de voluntario na viaxe, que temos que organizar tal evento, queres ir de voluntario? E ver como ahora están traendo esa experiencia outra vez adentro e aportando valor á asociación e facéndolle ver aos demais, dicir, son capaz disto e moito máis se confiades en mí, pois antes se nos fiamos, nos descubrimos que confiando nas persoas, deixándolles errar, deixándolles ese tempo de reflexión tras o erro para reconstruirse, que os resultados son maravillosos. Nuestra gente de protocolo en el acto del Muncido otro día, fantásticos y fantásticas. E no Mestre Mateo tamén estiveron. No Mestre Mateo hubo cinco ou seis persoas e ademais no Mestre Mateo foi moi curioso. O destaco máis co do Muncit porque tivemos unha experiencia posterior cando fomos a gravar ali a Mesoiro a entrevista coa revista Educación, a profesora que guiaba o grupo foi unha das premiadas nos Mestre Mateo. Entón eu preguntei: "Oye, foche consciente de que no equipo de protocolo había persoas con discapacidade?" Pois non. E dixen: "Pois alégrame que me digas iso porque ti foche unha premiada e, por lo tanto, estiveron acompañándote. Porque acompañaban os premiados e tal." Me dice: "Pues ahora que lo dices, había una persona que", digo: "No, unha no, cinco." E ver como ao final, cando todos temos protagonismo, cando todos temos valor, somos todos iguais, ¿no? E moitas desas diferencias quedan moi diluídas. E no Muncit, bueno, xa os viches, son Sus listas, todo tal, la orientación aquí, allá, profesionalidad. Yo las veía trabajando. Yo las veía trabajando y ahí estaban como voluntarias, ¿verdad? Pero esta persona sabe hacer esto, lo hace con rigor, no, sin concesiones, es como debe de ser, un protocolo tiene que ser. Me gustó. Claro. É que é o paradigma no que nos estamos traballando, non só non intentamos ser do paradigma de discapacidade e tamén no paradigma da capacidade. De que eres capaz. Listo, pois eso podes facer. Non tes unha discapacidade para facer isto. Hai cousas que non sabes facer, como todos. Que para moitas cousas necesitas máis apoio con a maioría da xente, é certo. Pero ao final iso non é o que máis nos importa. O que máis nos importa é do que eres capaz e o que podes aportar, porque isto é unha sociedade e todos temos que poñer o noso gran de area. E por aí se consiguen cousas moi interesantes. Ahora, partindo da miña ignorancia, que saídas teñen? Porque en Aspronaga non estarán toda a vida de Dios. Sí. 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 Non. Quen quere pode estar toda a vida. Pode Quen estar quere. toda a vida. Sí, porque nos cubrimos desde... Non temos menos atención temperá, collemos todo. Normalmente no cole, os máis noviños empezan con 7 ou 8 anos, pero no cole poden empezar con 16, con 14, con 15, e a partir de aí poden facer todo o seu percorrido vital en Aspronaga, todo. Despois hai xente que está traballando, o sea, hai xente que se forma no cole e mentre non atopa traballo pasa ao centro laboral e se atopa traballo, pois está. Entonces hai persoas que están en traballos ordinarios, hai persoas que están en centros especiais de emprego, hai persoas que formaron a súa familia, que están vivindo dunha forma bastante autónoma e ao final cada un o que ten é que ir diseñando o seu camiño. Os máis atrevidos pois atreven a sair do paraugas da Aspronaga e a veces teñen que volver e outras veces non, outras consiguen ter éxito e tamén hai outros que din: No, a min este paraugas me parece moi bo e cada vez que me asomo levo bofetadas e non quero sair." Pero, bueno, E o sistema este de pisos tutelados? Non temos pisos tutelados. É unha cousa que na política de vivenda de Aspronaga non se contempla por varios motivos. O primeiro é porque se entende que non hai suficientemente xente como para levar un piso tutelado. O que non queremos é que un piso tutelado sexa unha pseudo residencia. Se facemos un piso tutelado, queremos que sexa un piso tutelado. O sea, que un piso onde viven unhas persoas así, con moi pouquiño apoio, dunhas horas e tal. A maioría dos pisos tutelados que hai por aí adiante son mini residencias. Entonces, para residencias xa temos. Entón non ven que haya un grupo suficiente como para montar pisos tutelados, e despois que hai sempre esta parte económica, que un piso tutelado, si require apoios, si ao final se convierte nunha mini residencia, é moito máis caro que unha residencia. Pero isto pregúntoche porque coñezo directamente unha persoa que ten unha filla, pois, con unha discapacidade, non aquí, sino en Madrid, e está agora nun piso tutelado, pero, a ver, a intención é precisamente que co tempo pois esta persoa se manexe ela sola, porque os pais plantexanse: o día que nos desaparezcamos, o irmão tampouco non queren deixarlle esa responsabilidade ao irmán, entón pois están facendo o posible por buscar esas alternativas donde esta rapaza, que xa ten 20 e algo de anos, pois chega un momento en que saiba manexársela sola. Claro, iso é estupendo. E se consiguen, pois, Non sei, hai nese sentido, pois aquí tamén se está. A ver, nos aquí temos persoas que viven soas, pero non en pisos tutelados. Viven nas súas casas soas e Aspronaga está aí, por si necesitan algo. Ao final os apoios se trata de dalos na medida que se necesitan, non de administralos como se fose medicación. Ala, ti tes tal apoio, entón todos os días tenemos que dar tal apoio, non? Porque eu necesito este apoio, non sei, pois ir á compra, pero non teño que ir todos os días á compra. Entón non necesito todos os días o apoio de ir á compra, o mellor con facelo dúas ou tres veces ao mes é suficiente. Entonces, ao final o que se trata é de xestionar os apoios, no?, para que necesites os menos posibles e, en función deses apoios que necesites, da intensidade dos apoios, pois se vai definindo hasta onde podes chegar, claro. E ao final quen decide é a persoa. A maioría por comodidade, eu entendo, porque se eu me vese nesa situación, a veces eu penso e digo: hasta que punto eu me negaría a que me desen eses apoios e me facilitaran a vida totalmente? Claro, porque unos a veces os presionamos e dicimos: o que tens facer, tens que facelo ti. Non pidas apoios porque estás xogando contra ti, ¿no? Porque ao final te incapacitas a ti mesmo, ¿no? Iso nos pasa a todos, sí, con calquer rapaz que lle damos todo feito e non saben facer nada, ¿no? E eu a veces digo iso e acto seguido penso: se mo deran a min feito así, tamén diría que sí. Claro, que se me hacen la compra. Claro, para que me vou eu, no? O que sempre se di: o fago mal e así se non o teño que facer, se alguén outro xa fai por min. Pois aquí hai moita desa picaresca no tema de discapacidade. Entonces, ao final, nas capacidades que cada un demostra e na implicación persoal, na superación persoal que cada un demostra para conseguir o seu proxecto de vida, e se van dando as solucións. Pero bueno, iso vai a depender da súa filla, non deles. Vai a depender se a súa filla, cando eles non estén, quere vivir soa e que atopa a forma de xestionar os apoios para facelo, vai a conseguilo. Se non quere vivir soa, se vai ir a unha residencia. No, ela de momento está en que quere vivir soa. Sí. Claro. Pero claro, a preocupación dos pais, pois eso, me imagino que Hombre, os pais teñen todas esa preocupación. Sí. Que pasará cando eu non este? Aí está. Por eso están las fundaciones tutelares y estas cosas, ¿no? Que Sí, o que pasa é que as fundacións tutelares ao final acaban con un nivel de institucionalización moi grande e persoas que non necesitan ese nivel de institucionalización están. Entón, hai xente, nos en Aspronaga temos en residencias a persoas que realmente diste: hasta que punto vou que estén aquí? Porque teñen que cumprir uns horarios e unhas rutinas as que ao final se teñen que facer, vale? Porque eles teñen capacidade para facer moito máis. E limítanse. E quedan se limitados, sí. Sí. Pero bueno, ao final é a decisión da persoa, porque estas persoas podían decidir no, porque varios dos que te digo teñen a súa propia casa e non viven na súa casa, viven na residencia. Bueno, para no convertir esto en un largometraje, creo que hemos llegado a la hora fijada por la organización. No, mira, son as 5. Puntualidad británica. Puntualidad británica. Y yo, si tengo algo que decir al final, es felicitaros al colegio porque Moitas gracias. algo conozco la Y daros las enseñanza gracias a vosotros. y sé lo difícil que es meter estas cosas en Hoxe máis que nunca, eh? Sí, Hoxe máis que nunca. y eso ha quedado constancia, ha quedado grabado y sabiéndolo, enhorabuena porque os habéis implicado y habéis conseguido algo muy interesante y muy bonito, no solo para vosotras, sino para contarlo. Bueno, Para conseguir isto tamén hai que ter a disponibilidade do persoal, eh? E neste caso, pois Verónica, vamos, non o dubidou en ningún momento. En canto eu lle lancei aí a pelota, digo: "Buf, Vero, eu creo que isto é máis para ti que". Sí. Así que, pois, tamén moitas gracias a ela e tamén a vos e evidentemente a Iago, a Isabel, a Iago por esa confianza e quizás aquí tería que estar tamén Uxía. Me parece que debería estar Uxía tamén un pouco para que nos aportase tamén a súa experiencia e Bueno, y a los protas, que al final son los artífices de todo esto y por los que estamos aquí. Y un Desde inspector luego. de la Consejería de Educación también. Para que pedirles cosas, escuchara, para que escuchara. Para pedirle cosas. Sí. Moi ben. Estupendo.